Agora as augas están cheas de contaminación á basoira, pero hubo un tempo... Si, hubo un tempo no que a auga estaba libre de contaminación e os seus animais podían vivir en paz. Agora a fauna mariña está rodeada de contaminación. Bueno, nenos, hoxe temos aquí a Simón que nos vai explicar como a contaminación da auga afecta ao cambio climático e que pasa se eso se prolonga. Pois si, esta é a dura realidade que nos afrontamos, porque cada vez está derretendo máis os polos e está facendo que milleiros de animais queden á deriva e sin fogar. Alguén ten algunha pregunta? Si, eu. Bueno, outro día lin unha reportaxe que dicía que varios povos costeiros de Galicia no 2050 ou arredor dese ano quedarían xusto ao nivel do mar. Que me dirías ti? Eu diríache que é probable porque co cambio climático están cambiando as mareas e iso fai que suba o nivel do mar. Que pregunta tes? Que podemos facer para que non aconteza? Pois agora pouco se pode facer, pero podemos seguir concienciando as xeracións e coidando as nosas augas. Moitas grazas. Bravo!